vamos a mostrarlles un pouquiño do Belén de Éntoma, do Belén de Raúl. Este primeiro panel é o que el nos comentaba, que quere ser non, é unha empresa de transformación de pizarra, non, Raúl? Temos os palés, os labradores, as escombreiras, incluso un túnel que nos vamos a chegar, bueno, e se ven aí un camión, un dumper. Non sei como se pode facer un camión en... Bueno, aí temos o labrador que está facendo a pizarra e aí os palés todos con pizarra. Seguimos, vamos a seguir e aquí estamos, en que estamos, Raúl? Estamos, bueno... Este é o nacimiento. O nacimiento propiamente dito. Dime. Perdona, un mercado cos seus licores, cos súas telas, cos chourizos da matanza. Bueno, e os chourizos están feitos en barro, non? No, eso está feito en madeira. Ah, en madeira? Sí. Que bueno. Temos pitas con plumas e todo. Unhas pitiñas aí, ui. Con plumas dos meus. E bueno, e o nacimiento tamén feito en... Todo en pizarra. En pizarra. O árbol de Nadal, os reis feitos en pizarra. E vamos a seguir, e aquí é o que nos falabas das médulas de Éntoma. Un carro feito con pizarra, a xente quitando barro, hai que unha palloza, non, Raúl? Dúas pallozas. Dúas pallozas, e aí o monte de Éntoma, as médulas de Éntoma, e aquí contame que temos aquí detrás. Aquí temos un colmear. Podo meter o dedo? Sí, pode. Coseu o oso e todo. Ah, amigo. Dai colmea sola veros. Que bueno. E agora esta é a parte nova do Belén, que temos. Bueno, había do tren. Sí, lógicamente está o tren fluvial. Ai, é o tren. Mira, do descenso que temos as piraguas. Ai, non falta detalle, Non, isto é a Capilla de Galís. Bueno, xa se ve o polideportivo, o campo de fútbol que está lá arriba. Bueno, se me matan non sei onde está o campo de fútbol. Que a verdad que xa os de Éntoma estamos perdendo a opción de onde está. Temos na parte norte, temos os castaños, que son aqueles dali, non sei se desde aquí os verás. Sí. Eu non, pero a cámara se os ve, os castaños. Aquí temos o río Galís, non? Aquí será o muiño, aquí atrás. Temos a ponte sobre o río Galís, que decides que é romana e é medieval. A ver. A xente deu pola ser. Para non sempre foi a Ponte Vella. Pois xa está, eu quedome con eso. Temos o Camiño de Santiago, como ves. A flechiña do Camiño de Santiago. Hombre, e a bodega do noso amigo Rogelio do Roandi. E os viñedos, non? Facendo aí esas curvas. Os bancales eses. Decíanos na grabación que podíamos coñecer as casas. Pois claro que sí. Esta veise perfectamente desde a carretera. É unha casa moi significativa. Esa é do Álvaro, sí. Aquí temos a do Leo. Esta sería a miña. Que la do... Bueno, xa o verán. Sí, bueno, cada un que pense que é a súa casa. Exactamente. Yo que non teña casa que colla unha desta. Efectivamente. Bueno, a capilla, encántame a capilla do Galín. E aquí temos a de San Juan de Éntoma, que vamos polo Camiño de Santiago, subimos, e por aquí chegaríamos ao barco, que non vamos a chegar... Que está señalizado, Está señalizado. Oh, que guai. Está señalizado... O barco, sí, señor. Oye, e a carretera está asfaltada ou sin asfaltar? Asfaltada, recién asfaltada. Recién asfaltada. Vámonos po seguinte, e esta... a capilla que dixemos de San Juan. Sí, a iglesia de San Juan, pero, vamos, non se corresponde exactamente, non? Con o seu parque. Seguimos, bueno, e aquí o horro que nos comentabas, que con... que ten o miño, fabas, lentejas, en fin, un pouco de todo. E seguimos co seguinte módulo, e aquí era onde temos un pueblo, que a iglesia, que a noria, aí temos o pozo. Que funciona. Aí funciona perfectamente, sí. Aquí teríamos o forno, o palleiro. O forno, o palleiro, aí está o señor feito tamén bueno, vámonos a indicar, aí está, feito en pizarra. E seguimos, e aquí está a fonte dos deseos. Oye, claro, como ainda non empezamos, ainda non se abriu, ainda non ten ninguna moneda. Aí, vamos aí. Para que vexan como se fai. A ver.
aí queda a moneda, e ese é un deseo. O deseo non se pode dicir, non? Non, bueno, eu vou decir que quero vir o ano que ven outra vez, xa está, con ese chégame, contas. Eu meto o dedo e van... Sí, claro, é que senón... Como se lavaba a roupa, non? Iso, outra lavando os pantalóns. Batendo a roupa e aquí colgando. E este que xa acabou a faena vaise para casa. Eso vaise para casa, bueno, vai tendela. E aquí que temos? Pois aquí temos un río, un pescantín. Isto é do ano pasado, do que había do ano pasado. Entón estaba o pescantín, os patos por aí. É simple, o sea, é con auga porque non sei que dicircho que é. Bueno, pois é unha cousa que te imaginaste tú. E agora vamos a la casa, o pazo, donde está o gando. Bueno, é digno de veras o pastor, o señor que está cavando. Que tes aí? E unha pinza. Ten unha pinza. O carro caleña. O carro caleña. Bueno. Isto é un regalo que me trouxeron de Belén o ano pasado, un amigo. Trouxome tres, están aí postos. Os tres camelliños, e aí está os bois, as vacas, os cabalos, jabalís, o perro, o jabalí, as ovellas, cabras, en fin, non lle falta detalle. Pois vamos eu quero gravar a Raúl, que un ano máis nos quixo acoller aquí antes de que empece a botar a andar este verano. Moitas gracias, Raúl. A vos,